mantido de xeración en xeración dende hai milleiros de anos neste país dos mil ríos e das mil primaveras máis. Que sexa un escritor exixente obríganos a ler con máis atención e, confesámolo, a recorrer en máis dunha ocasión o dicionario. Ás veces pode resultar un exercicio un pouco canso, como cando un cativo lle custa facer os deberes. Pero para un lector adulto non pode aborrecer o coñecemento, a cultura, o saber, a lingua galega. Toda a vida está diante de nós para aprender de cada derradeira gota de luz. Este acto organizado no Servizo de Normalización Lingüística justifícase con base nos tres seguintes criterios. Primeiro, por o xeral adoítase homenaxear a un escritor ou escritor, e acontece en non poucas ocasións que se fala moito da súa biografía ou do seu papel na historia da literatura, pero deixase para un segundo lugar a súa obra escrita. En Redondela quixemos centrarnos nun libro, Estirpe, un título indispensable na literatura galega que cumpre 25 anos, cando daquela se publicara con ilustracións de Gonzalo Arauxo. Aquí o protagonista é o libro e os poemas, e canda eles, o autor. Segundo, a homenaxe, o escritor, por as razóns anteriormente expostas, compartir con el este acto, ler os poemas de Estirpe, coñecer a súa opinión sobre a literatura, sobre a vida, é unha oportunidade que non debemos despreciar. Por iso, agradecemos a Ferrín que nos acompañe e que viñese ata Redondela. O último dos motivos, o terceiro, é ofrecer libros en galego para ter nas casas. Nun tempo de tanta lectura virtual en aplicacións informáticas, tablets, móviles e ordenadores, nun tempo en que xa nin a prensa agasalla aqueles libros ou coleccións que se acumulaban en fascículos que encheron os salóns das nosas casas, é ben recuperar o tacto co libro, o pasar das páxinas, o consultar os índices, o olor do papel, o recrearse na letra imprensa. Este propósito naceu, en certa maneira, o comprobar que ás veces nas casas dos veciños e veciñas de Redondela, en algúns momentos incluso, son escasos os libros que nos encontramos. Ofrecer un exemplar de balde nunha obra como Estirpe, editada por Xerais, a quen agradecemos o seu traballo, é unha boa razón para facer este acto. Nalgúnha hora lín que os grandes escritores, quen se converten en clásicos da literatura, son recoñecidos nada máis ler un parágrafo, pola súa singular maneira de escribir. E isto non é nada doado ante a cantidade de libros, autores e autoras da literatura universal. Pero se lemos as crónicas xornalísticas ou as páxinas dos seus libros, non teremos dúbida. Isto escribiu no Ferrín, a quen Redondela homenaxea hoxe neste día feliz para a cultura e a lingua de Galicia. A continuación, darei a palabra a Fran Alonso, que é o director de Edición Xerais e responsable desta edición. Gracias. Boa tarde. Xosé Luís Méndez Ferrín, autoridades, amigos e amigas. É un enorme placer estar hoxe aquí convocados polo Concello de Redondela e o seu Servizo de Normalización Lingüística. Así que, antes de nada, debemos recoñecer o valor desta fermosa e afortunada iniciativa. Para nós, para Xerais, celebrar a Xosé Luís Méndez Ferrín é celebrar a excelencia e a dignidade da literatura galega contemporánea, a súa altura e elevada calidade, pero tamén é, sen dúbida, celebrar Xerais. Poesía enteira de Riberto Bens, en 1980, foi un dos libros fundacionais de Xerais. Ese mesmo ano, cando a editorial tiña apenas uns meses, Xosé Luís Méndez Ferrín publicou tamén Crónica de Nós, outro libro memorable. Nese sentido, podemos dicir que Xosé Luís Méndez Ferrín circula disolto polas veas de Edición Xerais de Galicia dende a súa fundación, e mesmo podemos asegurar que hoxe Xerais é o que é tamén grazas a Xosé Luís Méndez Ferrín, e iso
e algo que no futuro deberemos redimensionar. Este ano, no mes de marzo, acabamos de reeditar con novo diseño e novo formato Con pólvora e magnolias, outro dos libros de poemas do autor sen que o que non se podría entender o devir da poesía galega. Estes días de xuño chega a librerías a novela Antonios Inocentes, escrita en 1976, cando Xerais aínda non existía, e que agora, afortunadamente, podemos incorporar o noso catálogo en edición de Antón Blanco. E para o ano 2020 é un placer e tamén unha enorme satisfacción poder anunciar xa a publicación de toda a poesía reunida de Xosé Luís Méndez Ferrín, así como a recuperación dun título inesquecible que nunca viu a luz en papel, a obra de teatro Celta sen filtro. Para nós, esta edición especial, non venal de estirpe, que editamos a iniciativa e por encargo do Concello de Redondela e o seu Servizo de Normalización Lingüística, precisamente cando se cumpren 25 anos da súa publicación, é un acto emblemático, trascendente, arredor dun libro abrumador pola súa potencia literaria. Verba estirpe, marmaña, sardo mana terra, eran estas as nocións. Touza, carqueixa, corga, carnota, as gándaras do sentido, as poulas nas que o ser se entorga. Sempre dirás, urces, repite, os carvados, os carvados, os carvados, os carvados, os carvados. Esa é a palabra de Xosé Luís Méndez Ferrín. Palabra de granito, de mica, de carbón disorto na terra húmida da literatura de noso. A palabra que trascende, que dinamita o tempo, que permanece, que actúa, que intervén, que cautiva. Ese é o poder da palabra poética de Xosé Luís Méndez Ferrín, a do urro irreprimible dun noble cabalo montesío que ao longo dos anos cabalgou a literatura cara a un futuro que para sempre lle pertencerá. Moitas gracias. Cora Represas lerá un poema de estirpe. Podedes atopar na páxina 87 do libro que vos entregamos. Feliz aquel que deixa a aldea sen pechar a porta do seu domicilio, e cabalga de icos vales sen que o labrego ara nas leiras, e diversa fincabilidade prenda a súa besta nun árbol. Da bella tenda de ultramarino recado caxato corre, e pillas calzadas que levarán os planaltos de touzas, poboadas de lulas e fugazmente transitadas colas estrelas azuis da pega marza. E ali asenta, nun tocón apodrecido da ciñeira, internamente percorrido polas larvas dos escornabois e varios vermes, completamente cegos. Ollo ao seu redor porque, e verán, a raseira fai roxira chicharrada e decátase de que un mundo de besbellos circenses fan xignástica nos bicos das gramíneas resequidas. Ponse dedo porque na viciña corga xa canta o brilo a súa balada. A colá a corga, aquela corga verdegal na que nin latrica unha meada magra de fíos de auga entre carriza. E o señor Vido, detrás de marineiro, dispón no curuto da bulsa pendular do ouro. Nota que non ten ansias, e anseia telas menos. O peito non lle entolda o desexo de nada. A maior ben os tenis, volta o camiño para repousar, outra volta, agora pedos loureiros, e deitase nunha grama coas follas inmortais a coroarlle a testa. E canta polo baixo as habaneras, en canto o sol de bala sobre os cotos da serra. Incorpórase dun chouto tan innecesario como precipitado, corre rousa cando o camiño torce, e entra na chan alta dos toxos. Pilla os subieiros do animal, pisa torrón negro ergueito polo fociño do porco bravo, e cando as sombras caen,
e o sol deixara xa de ser. Un rubio farol comproba que no vadío non hai cousa humana. Toda a escuridade cobra forma de sólido e a cara dun xigante de farina vai xurdindo tra os petutos e decide, daquela, fechar os ollos e non ter pensamentos. Política lingüística.
Muy buena tarde a todos y a todas. Permítanme en primer lugar saludar al autor de este libro fundamental que hoy presentamos, José Luis Méndez Ferrín, autor de Estirpe, como no, teniendo el señor Teniente Alcalde, los miembros de la corporación, a Fran Alonso, director de Xerais, al presidente del Parlamento de Galicia, diputado, diputada provincial que se nos acompaña, presidente de la Fundación de Castro, a María Doceo, que nos pone o acento cruzado en la Lusitania, que conmigo la lusofonía, también vinculado a tantas cosas que tienen que ver con nuestra cultura. Yo decía antes que la Junta de Galicia, desde la Comisión de Galicia, no podía haber otro sitio que estar aquí hoy presentes para apoyar una iniciativa tan encomiable como esta. 25 años después, reeditar, como decía antes, un libro fundamental para entender la literatura griega, fundamental es Ferrín para entender a nuestra literatura contemporánea, e o futuro seguramente tamén na nosa creación poética e literaria, pero Estirpe é un libro do poeta Xoito, do Ferrín, con máis ADN lingüístico, me atrevería a afirmar a min, é un libro no que tanto temos que entender o que significa Urce, o que significa Carcaña, como temos que abrir o noso sentido tamén para atoparnos con palabras ponentes no inglés, ou para atoparnos con a coñecida marca de tractor, por exemplo. E todo iso é Estirpe, é unha literatura pura, unha literatura profunda, unha poética buscada, como só sabe buscar Ferrín, nos alicerces da nosa propia raza, da nosa propia terra, e, polo tanto, que isto se faga ainda por riba de unha entidade local, como é o Conselho de Rondela, que sempre estivo a vanguarda no ámbito da normalización lingüística, e sempre tivo un servizo de normalización lingüística que colaborou sempre de primeira mano, con nós que non podíamos deixar como dicía ao principio, a ocasión para estar aquí e para para colaborar, a poñer en valor unha publicación que a partir de hoxe vai ser fundamental a hora de facer referencia non só á obra ferriniana, senón tamén, como digo, á revisión un libro fundamental de nós. Seguramente, moitos críticos literarios teñen feito un análise pormenorizado da súa obra, da obra do autor. Seguramente a súa intervención vai iluminar moitísimo máis de que as minhas pobres palabras poden dicir sobre este libro, pero dicimos tamén que a calidade literaria deste poemario que hoxe presentamos, desta obra que hoxe presentamos, trascende xa moito máis alá do que é un compendio de follas atadas a un libro. Estirpe hoxe en día significa moitísimo para creadores e creadoras de todo tipo na cultura galega. Por darvos unha idea, Estirpe foi o texto literario de comentario obligatorio o ano pasado nas oposicións a profesores de lingua e literatura galega do ensino medio, por dar unha idea da altura e da calidade literaria deste libro. Son nada máis que pinceladas que nos dan nada máis que esa visibilidade, esa visión a este libro que hoxe presenta o Concello de Redondela, e que non é unha obra calquera, que é unha obra, como dixen antes, unha pedra angular do noso sistema literario, por tanto, nada máis resta que felicitar, en primeiro lugar, o autor, como pode ser de esa maneira, e, en segundo lugar, a corporación local que, unha vez máis, pois, demostra estar a vanguarda na iniciativa deste tipo, como é o Concello de Redondela. Nada máis, moitas gracias. Falará en representación do Concello de Redondela o seu Tenente de Alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Excelentísimo Presidente do Parlamento de Galicia, ilustrísimo Secretario Xeral de Política Lingüística de Galicia, Diputado Autonómico, Diputado Provincial, Señora Vicerrectora da Universidade de Vigo, Señor Presidente da Fundación Rosalía Castro, Señor Director de Edición Xerais de Galicia, Señor Luis Méndez Ferrín, membros da Corporación Municipal e asociacións da Redondela, señores e señoras, benvidos a este maravilloso acto. Antes de nada, tamén felicitar a María Doceo, porque
como digo, o ha pedido, con su música tocamos o cero, porque es nada. Antes de nada, quero disculpar a ausencia do alcalde, que por motivos tamén casuais e familiares, pois a última hora tuvo que ausentarse e tocou a min esta grata labor. En representación do Concello de Redondela, debo dicir que nos sentimos moi satisfeitos coa celebración desta homenaxe. Para a nosa vida é unha honra poder contar coa presencia dun escritor como a Xosé Luís Méndez Ferrín, que, como xa se dixo, é un autor relevante na literatura galega. Se tivese que citar os méritos que justifican esta homenaxe, teria que alongarme e non me parece que sexa ningún momento e, ademais, o público xa ben o coñece a súa dilatada obra e a súa vida. Redondela posúe o privilexio de ter recibido importantes persoeiros da cultura galega, xente que traballaron arreo pola promoción da nosa terra. Este mesmo ano contamos coa presenza de Manuel Rivas para celebrar o Día da Poesía, ou co director de cine Ignacio Vilar, que entregará parte da súa nova película aquí en Redondela. Con ese ánimo, seguimos traballando porque entendemos que dende o Concello, como o noso, debemos combinar a promoción da cultura local coa cultura galega na súa amplitude. Os municipios tamén colaboran o seu propio traballo, a proxección das actividades e iniciativas que poñen en valor o importante acervo identitario que se expresa por medio de arte que compartimos como galegos. Seguindo esta tradición, hoxe temos a Xosé Luís Méndez Ferrín. Ese estivo en outras ocasións en conferencias e en actos na vila. Pero hoxe é un día distinto, porque quixemos homenaxealo como un dos grandes escritores das letras galegas. Como prova, temos esta reedición do poemario Estirpe, que impulsou e asumiu o Concello de Redondela. Estou seguro de que todos nós temos lido libros, poemas ou artigos de Ferrín. Hoxe todos vós iden volver a casa un exemplar de Estirpe, que desexamos sexa do voso agrado. Neste libro está explicada a conformación de Galicia por medio de persoaxes históricos, como Martiño Dume, por medio de elementos naturais, como os cabalos e os cervos, por medio de relacións con outros povos, como Portugal ou Irlanda, por medio do traballo e da cultura popular que mantivo viva a lingua galega. En definitiva, hai referencias e símbolos que explican en parte o que hoxe somos. Este libro é unha homenaxe ao povo galego da Redondela quere hoxe render o seu correspondente homenaxe como un xesto de agradecemento. Por a nosa parte, nada máis, agradecer a Edición Xerais o seu facer nesta reedición de Estirpe, as autoridades presentes por agrupar un acto no cal o libro galego e o protagonista, e a Ferrín por acompañarnos neste día e por escribir este poemario de referencia, o cal Redondela quere difundir por toda Galicia a alta calidade da boa literatura galega. Moitas gracias. Estar onde está a sociedade.
E tamén porque felicito ao Concello de Redondela e as súas iniciativas en normalización lingüística, que está un dos seus artífices, porque neste caso pon a disposición do público un título adotado xa nas librerías, hai moito tempo, un poemario de culto para moitas e moitos letraferidos e non só galegos. E tamén porque deste xeito rendemos un homenaxe a Xosé Luís Méndez Ferreiro, unha das voces literarias máis sólidas e respetadas na literatura galega contemporánea. Un autor polifacético que ten cultivados todos os xéneros literarios e sempre con rigor e o compromiso que o caracteriza. Las voces deste poeta cimarrón son de la Loma e cantan en llano, afirma acertadamente o tamén poeta e traductor Manuel Outeiriño. Xa dixen en moitas ocasións e o volvo a repetir hoxe. Ainda que Xosé Luís e máis eu estamos ideolóxicamente en distintas ribeiras do Miño, penso que é moito máis o que nos une ca que nos separa. Estou convencido que calquera dos dous se lanzaría a corrente se ve que o outro corre risco de afogar. Os dous profesamos a fe galeguista. Esa é a máis grande militancia que un galego de ben pode ter. Compartimos militancia galeguista e tamén ascendencia raiana, xa que tanto el e ir como eu procedemos da raia seca. E mesmo compartimos antepasados comuns. Eu aquí non vou facer hoxe de crítico, porque esta tarefa creo que fixeron perfectamente o director de Xerais e o secretario xeral de Política Lingüística. É de todos coñecida, así que quero isto decirlo, a admiración e aprecio que se profesan o poeta leonés Antonio Gamoneda e Xosé Luís Méndez Ferreiro. No caso que foi no ano 2006, cando lle concederon a moneda o Premio Cervantes. Este fixo unhas declaracións que para algún resultaron provocadoras, ainda que para mí, como galego, me enchen do orgullo. Dixo daquela Gamoneda, abro as comillas, de 20 ou 25 anos para cá, la poesía portuguesa y la gallega cualitativamente son mucho mejores y tienen más nivel que la poesía que se escribe en España. Pecho, os comillas. Para la moneda, volvo a abrir os comillas, la lengua gallega ha sido dinamizada por los escritores y los lingüistas de una manera ejemplar, dando como resultado un número elevado de poetas que se sitúan desde una dignidad poética para arriba. ¿Y por qué? Porque han conectado su escritura con un entendimiento progresista de la tradición. Pechamos las comillas. E ponía como ejemplo a Méndez Ferreiro. También, como dixo xa fai tempo, o escritor e xornalista portugués, e xa nos coitaron isto, creo que non moitas ocasións, José Diario Montiño, se algún día os organizadores do Nobel lle otorgasen ese premio a un escritor dunha literatura ou dunha lingua minorizada, ese escritor sería, sin dúbida, Xosé Luís Méndez Ferreiro. E eu digo que teño un orgullo crítico. Penso que vamos a ter dous premios Nobel. Penso. E creo que vamos a vivir, si todos os que estamos aquí temos saúde. Méndez Ferrín e tamén, por que non, Ángel Carracedo, un científico orgullo de toda Galicia. Súmome o agradecimiento ao Concello de Redondela por esta reedición de estirpe e por eso felicito tamén expresamente. Esta é unha decisión innovadora e loable que faríamos ben en copiar desde outros ámbitos, porque, que penso que nisto non descubro nada novo, hai moitos títulos e moitos autores ben merecentes de iniciativas editoriales similares. Falo de títulos esgotados, anos atrás prácticamente imposibles de atopar
no mercado de segunda mano e que seguramente terían unha magnífica acollida entre o público dos nosos días. Tamén somos todos conscientes e conhecemos, estamos aquí todos, que hoxe hai unhas dificultades que se enfrentan da cotea a industria industrial editorial con retos crecentes como a competencia digital, xa aquí mencionada, audiovisual, e os novos hábitos de lectura ou o ritmo acelerado no que mesmo estamos impregnados e que impregnan as nosas vivas, tanto entre a xente nova como a xente tamén xa monta nova. E o cual te resulta neste sentido unha información recente que a partir dos datos do ISBN pon en evidencia as crecentes dificultades para publicar títulos extensos. É dicir, na edición prima non só a calidade, sino tamén a extensión. Semella que para que un libro teña saída no mercado, debe contar non só coa calidade literaria, senón, ademais, debe ser relativamente breve, non moi extenso. Isto é o que hoxendía se dá. O libro que se presenta supera con creces as exixencias de calidade requeridas nos tempos actuais. Estamos, polo tanto, ante un clásico contemporáneo do que paga a pena volver a gozar unha e mil veces máis. O autor e os promotores da reedición, moitos parabéns. E a todos vostedes, e tamén, por que non, para non virmos. Pois, moita saúde. Moita gracias. Parte final das palabras será para o homenaxeado e o seu libro, José Luis Méndez Sarín. Señor presidente do excelentísimo señor presidente do Parlamento, señor tenente de alcalde da Vila e Concello de Redondela, señor secretario de Política Lingüística da Xunta de Galicia, autoridades, diputados, representacións, señor director de Edicións Xerais. Debo agradecer a mostrar o meu máis rendido, sincero e desconcertado agradecimento ao servicio precisamente de normalización lingüística deste concello á Corporación Municipal pola reedición de estirpe, unha reedición fora de serie, quere dicir que non forma parte de ninguna colección, foi editada ad hoc para disfrute. Supoño que na súa maioría, na maior parte gratuito do pobo de Redondela, que ao meu ver, desde o meu punto de vista, unha das comunidades máis cultas de Galicia, debe ser porque está marcada por esa illa terrible e terriblemente fermosa, coberta pola máis negra e horrorosa memoria contemporánea, pero ao mesmo tempo aberta á fantasía quase cinematográfica, en todo caso escenográfica da visita do Capitán Nemo no seu Nautilus ou das naos das potencias que na batalla de Rande se enfrentaron ao principio do século XVIII. É moita historia a que carga sobre esta vila, sobre este concello, por non falar do movimento agrario, por non falar de don Xosé Manuel, don Xoán Manuel Pereira, don Xoán Manueliño, que foi o primeiro morto que viu don Ramón Otero Pedrallo en Ourense, e que ademais unha miña cidade natal con Redondela, a figura de Xoán Manuel Pereira. E a memoria agraria de Reboreda, por falar de todo, e a iniciación dos estudios arqueolóxicos, etnográficos, musicais de Castro San Pedro Folgar, tamén
Traina Redondela. É para min unha inmensa satisfacción, polo tanto, é unha honra recibir este reconocimiento nesta cidade, nesta vila. E tamén moitas gracias, moito obrigado a María do Céu, amiga e a Rayana, mista, capaz de fundir o fado que a canción galega, como acaba de mostrar agora, e facelo maravillosamente. Agora a Represas e a Anxo Angueira por interpretar tan preciosamente. Noutra ocasión pasada, en moitas ocasións, neste momento, a miña poesía para outras persoas aquí presentes que tamén a teñen recitado. E tamén, desde logo, a Fran Alonso, dunha forma moi especial, por contribuir como director de Dios Xerais a reedición patrocinada polo Concello de Redondela, que nos puxa no servicio de norma de edición lingüística, desempeña o seu secretariado executivo, desempeña o Xurxo Martínez. Eu con esto dos Martínez teño un problema, porque aquí está Xosé tamén. Xosé González Martínez, que foi o pioneiro da recuperación administrativa do galego nos concellos de Galicia, aquí, en Redondela. Meu amigo Pepe, incombustible, presente neste momento e presente sempre en todos os frentes e en todas as barricadas onde se defenda e se loite pola recuperación do galego como unha lingua normal do país, como a lingua do país en todos os seus niveis de normalización. Por suposto, a todos os que me precederon no uso da palabra, empezando por o meu compañero de orixes arraianos, o doutor Miguel Santalices, tamén presidente do segundo autoridade administrativa de Galicia, e tamén o señor secretario de Xunta de Galicia, que por as súas impagables palabras de un e doutro, en todos eles. Gracias por tanta bondade, é o que quería dicir. Cando era rapaz en Pontevedra, estudiaba bacharelato nun colexio privado de carácter liberal, a pesar de, é moi liberal, bastante laico, a pesar de chamarse Inmaculada Concepción, con todos os meus respectos. Foi un compañeiro de un neno da miña edade chamado Xaime Rei Barreiro, que xunto con outros, moitos, e de forma espontánea, sin ningún tipo de ideoloxización por medio, pois decidimos falar en galego todos os días, especialmente con rapazas en a Rúa do Oliva. Nos sitios máis difíciles de falar de Pontevedra, por exemplo, en outros tamén, incluído no propio colexio, naturalmente nos recreos inesquecibles na Plaza do Templo. Perdémonos de vista o meu amigo, o rei, e máis eu, seguimos camiños paralelos, pero distintos, e finalmente comprobei con satisfacción que foi o primeiro alcalde da reforma democrática monárquica do actual réxime, o primeiro alcalde democrático, non?
función lingüística puso en funcionamento a galeguización do Consello, sempre, naturalmente, co apoio de Pepe, firme e decidido nesta tarefa. Tamén quero recordar aquí moi próximo ao Concello de Redondela está o de Souto Maior, onde outro amigo noso, amigo tamén de Pepe, Fernando Pereira Camaño, alcalde, é tamén o responsable político da galeguización oficial, da oficialización do galego neste concello veciño do de Redondela. Co cal, o fondo da Ría de Vigo está con un lugar, nun lugar moi importante na normalización do galego e na historia da recuperación do galego, contemporánea do galego. Isto é memoria, o que nos leva a este libro, Estirpe. Se teño algo que decir del, é isto. É un libro que fala de nós, de un nós colectivo, e de un nós social, de un nós cultural e de un nós nacional, que ten unhas raíceiras ben profundas. Este é un libro que fala da nosa protohistoria, no cal se comenta un íntereno que algún antepasado noso xuntou o elemento terra co elemento fogo e sacou unha espada para defenderse dos animais e dos invasores. E que fala das esculturas rupestres e dos cerros e dos labirintos nas pedras caídos están desafiándonos ao longo dos milenios e que continúan, e que van continuar dicindonos que nós non somos de hoxe, que nós somos, pertenecemos a unha longa, infinita estirpe. Non sabemos exactamente de onde vimos, pero sabemos que moito antes de Cristo os gregos xa nos conocían e nos chamaban Calaicoi, e a nosa terra chamaban de Calaiquía, e os latinos xa nos conocían en Roma e nos chamaban Galaiki ou Galaiki, a Galicia chamanlle Galaiquia ou Galaiquia. O milagre é que milleiros de anos máis tarde nos seguimos chamando así, Galicia e galegos, como nos chamaban os gregos e como chamaban os latinos antes do nacimento de Cristo. Efectivamente, este é o peso da estirpe que levamos ao longo e que temos que ser conscientes de él. Nós non necesitamos falsificar ninguna historia, non necesitamos decir que o apóstolo Santiago está enterrado en Santiago ou que en vez de estar en Xerusalén, onde lle cortaron a cabeza, que predicou en España e que non se sabe por que veu. Non necesitamos contos. Nós temos historia, temos protohistoria, temos prehistoria. Unha pode lerse, porque hai documentos falados, e outra pode cheirarse e interpretarse nos vestixios. E nos di que nós existimos de moi antigo. Nos di, por exemplo, que moitos centos de anos despois de chegaren aquí os romanos e de nos colonizar, seguímonos chamando Galicia, e ademais co nome de Galaiquia, co nome de Galicia, constituíuse aquí o primeiro reino de Europa, a caída e despois da crise de fundamento do Imperio Romano, o reino que crearon aquí os suevos, esto en colaboración con nosos antepasados indígenas, e que permanece nos nosos días. E podemos decir que de todos os nomes de provincias romanas de Europa, o único que prevalece é o nome da provincia Galicia, porque a Galia chamase Francia. Castela, Aragón, Cataluña non existían. Lusitania despois foi chamada Portugal e chamada Extremadura, pero nós seguímonos chamando como antes, seguímonos chamando Galicia e Galicia.
Este é o sentido do meu libro. Eu quise escribir poesía, pero unha poesía vertida á historia e á prehistoria, vertida ás raíces, ou unha interpretación poética da historia. Sin decir ninguna falsidade histórica, sin decir ninguna mentira, sin facer ninguna deturpación ni ninguna manipulación da historia, somente a palabra poética. Se o proseguí en todo ou en parte, eu inclino a dizer que a conformarme con que o proseguirá só en parte, porque en poesía nunca se chega ao cumio, é imposible. É algo inacabable. Estou, por lo tanto, moi feliz de estar no fondo da area, non no fondo da agua, sino na enseada de San Simón, diante de ao carón dun río que se chama misteriosamente Albedosa, casi subterráneo nestes momentos, pero que eu vi como lle medraban, balaban as marés, como atracaban os botes aquí no centro da vila, Albedosa, que tamén chama polos nosos, polas nosas raíces, pola nosa estirpe. Que quer dicir Albedosa? Non sabemos o que quer dicir Albedosa, pero sabemos que xa se chamaba así cando Galicia ainda non fora latinizada, e que tamén se chama así unha illa que está, a illa Unillote, que está enfrente a Cádiz. Esas palabras, palabras estirpe, son as que nos unen ao pasado, a un pasado realmente vertixinoso, nos produce vertixe, pensar que nós decimos carnota, que nós decimos teis, e que significan esas palabras? Son nomes de lugar absolutamente enigmáticos. E eso lle dediquei un dos poemas de estirpe, que non sei se agora tamén. Existe unha chamada poética de atención a esas palabras que son topónimos, pero non son topónimos, son palabras incluídas no noso léxico, como pode ser toxo, como pode ser carballo, como pode ser curuxo. Bueno, curuxo é un peixe e tamén un lugar, que non sabemos o que significan. E nós estamos falando palabras dos nosos antepasados que nos perdemos. E temos na cabeza, temos a cabeza chea de palabras que non son latinas. E o poema vai disso. Dice: verba, estirpe, marmaña, sárdoma na terra. Estas eran as nocións: touza, carqueixa, corga, carnota, as gándaras do sentido, as poulas nas que o ser se entorga, toutizos, croios, támega, tamuxi, tameira, tal como abrañas enchupadas, arnoia, que é escomincipio e a derradeira frouma do alentar de meu. Visítame, arousa, Paulo, deixa que che meta os dedos na boca, señora miña, arousa, un peirao na barbanza que se chama Pondal, e cavernas de arca e cavernas de couso. Arteixo vira en cambas polos cotos herdados, polas searas do espírito que nunca foi vencido. Esposo mascato é, píllara tímida eu. Dille berce o inimigo, e verálo esmaciar. En patria, río hai que chega a ser chamado eu, ou que? Deva, devala inmeras por panasqueiras tenras, polos viduídos dos vidos lonxanos,
Primeira cousa, a lousa, morte ao estranxeiro opresor. Toxo, esgrevio, acódenos, Arnal, por consolarnos na desfeita. Lamas, ulla, limia, illó, ulló, carpazona, ei, coa virilla quente. Ai, como tú és, beiza, premín, a tua crencha, prenda, teu buraco, teu buraquiño, bouza, como sodes as hembras, que cabazo, as cabanas de colmo a poboarnos a ánimas fragada neses caborcos, os beizos, as barcias, a saudade. Non esquezas as verbas estirpe, que son morte pro estranxeiro opresor, elas nos lavan. Sempre dirás, Urces, repite, os Carballos. Gracias. Mirar a sentir sangriñas
Vos me despedís, esperas un segundo.